nas ribeiras onde se mantiña todo o mundo. Viñan portugueses, viñan daqui os muchachos, a xente que quedaba sin traballo de Cabral, e todo para a ribeira, todo para a ribeira. Chámome Pepita, pero na ribeira me chamaban Pepita Baldomero, que é o nome de meu pai, e de meu irmán, e de meu sobrinho. Eu os anos sí que non me acordo os que teño. Eu vou facer 97. E a que hora saían os barcos para a faena? Por regular, ás 5 da tarde, 6, según por onde iban, porque uns iban a un lado e outros iban a outro. Os voos eran de ferro, eran de outra forma, como os parejas igual, pero eran de ferro. Iban por 2 días ou 3 ao mar e viñan. Traen aquel peixinho fresco. As parejas xa non, xa iban por máis días, por 8 días, e así, xa traían outra clase de peixe, que iban lexos a pescar. As vacas, que eran os mismos barcos da madeira, as vacas, pois iban ao día, salían como os barcos da Castañeta, iban ao día. Vían e arrimábanse ali ao muelle, e botaban un peixe pola noite. E os da collera que enchían a bordo as caixas, e despois subíanas para arriba e arrastabanas para ali para vender. Na lonja, cada había un señor que cantaba como subasan o peixe, tanto iba rebaixando. Depois eles había unhas sillas ao redor de dentro da lonja, e chegar ao precio deles tocaban un timbre. Entón paraban e dicía, fulano rematou a tal precio, e botaban o bar, e piñíase, arreglábase a pescadillo ao lado, ou puñamos así en caixas, pero que pesaban despois por kilos, ou remitentes. Entón botaban porque les botaban a pescadilla para o lado, o limón para o outro. Antes era un traballo enorme. Despois de que limpiaban o barco, as redes sacabanlas e lavábanas, e as poñían a secar, e as que estaban rotas tiñan xa eles empleados cunha agulla de madeira que había, unha agulla de madeira que tiñan, pois cosían o aparello. Facían os palangres e metían os cachos da cabala no anzuelo, así. Entón, naquelas cestas redondas poñían todo o anzuelo arredor. Os cabecheiros eran homes, que chamaban os cabecheiros. Entón, levaban unha carretilla para o almacén do gamo. Quen andaba a comprar iso eran moito as regateiras, as que vendían na plaza era quen remataba moito o marisco, que para os hoteles. Había era plaza,
levaban o peixe, unos levaban a cabeza, as patelas do peixe a cabeza, pois poñían nos puestos que tiñan puestos dentro. A sardiña abollaba, os xurelos e todo, viñan as motoras cargadas de xurelo diso así grande e viviño. Polo lado, e quitábase a tripa, a garnela e a tripa, e lavábase e despois poñíase. E podía comprar calquera que lle dera a gana. Os peixillos frescos me encanta. A carioquiña, unha carioca e outro, esas marallocas que había, a fanequiña de liñas pequenas, iso era o que máis me gustaba, e a miña nai tamén, así os peixes pequenos. Pero a min e a meu irmán Paco non me gustaba o peixe. E tiñanos que miña nai fritir patatas e costillitas de cabrito. Porque para iso me chamaban señorita mística.